O afán de Francisco Otero por conservar documentación histórica legada da súa familia xunto co interese do arquiveiro municipal por incorporar novos fondos ao catálogo público culminaron na cesión do documento que hoxe se facía oficial. Trátase dun diploma emitido pola Sociedade Española de Salvamento de Náufragos outorgado en 1911 a Epifanio Ventoso, tío avó de Otero, tras o rescate de 3 mariñeiros hai hoxe xusto 115 anos. Epifanio Ventoso, que era un tío avó meu, e que a través de unha pariente común que veu de Londres, con gran satisfacción me di: deixoche este documento que é a medalla, o pergamiño polo que lle conceden a medalla de bronce da Sociedade Española de Salvamento de Náufragos, baixo patronato de Súa Majestad a Reina gobernadora daquela do ano 1911. De feito, o quixeron levar para o Museo de Pontevedra, que foi o que me reintegrou, porque eu, a través de José Antonio, que é o artífice de todo isto, pois prefiero que quede máis cerca, en Ribeira. Para incrementar o que é o arquivo municipal, para incrementar o que son pois esos bens patrimoniais tamén do noso concello con documentos de tantísima importancia, non? Que teñen máis de 100 anos, como este que hoxe pois o amigo Otero Lijó de Corrubedo pois pon a disposición do Concello de Ribeira e, como explicaba el, pertencente a un antepasado, non? Que tivo pois a súa xesta moi meritoria por salvar a 3 náufragos pois na costa de Ribeira Porto do Son. Unha vez oficializada a cesión, procederase á restauración do documento que se atopa moi deteriorado. Ademais do orixinal, realizaránse 2 reproducións, unha para o doante e outra para a consulta pública do documento. Este documento está bastante deteriorado. A idea é que nós, o Concello de Ribeira, unha vez que se firmou a donación, o documento é propiedade do Ayuntamiento do Concello de Ribeira. Vámonos a restaurar cando se poda, por cuestións presupuestarias, económicas, técnicas, xurídicas, e vamos a facer reproduccións. O original seguramente pasará ao fondo do museo ou do arquivo, e as reproduccións, unha vamos a ao señor Otero Lijó, e outra vai quedar para o Concello para que poda ser usada e consultada, porque se vedes, sacades unha foto aquí, vedes que está bastante deteriorada. O igual que o resto de fondos do arquivo municipal, tamén se incorporará ao catálogo digital, que conta xa con máis de 6.500 rexistros descritivos e preto de 176.000 imaxes digitalizadas.